O Chopo Saleiro convertirá a Rúa do Sal no epicentro da gastronomía de Ribeira coa degustación de 140 kilos deste cefalópodo. Non faltará música para acompañar o chopo cociñado en 3 formatos. O pasado 2025 viviuse a primeira edición do Chopo Saleiro, iniciativa impulsada pola Asociación Recreativa e Cultural da Rúa do Sal, en Ribeira. Grazas á gran acollida que tivo e o impulso que se deu ao chopo, regresa este 23 de maio coa súa segunda entrega. Con máis actuacións musicais, tapas variadas, donde esperamos que Ribeira disfrute. Iniciamos o tardeo en Ribeira, que é importante. Hai que dar as gracias aos colaboradores todos, tanto a José Antonio, patrón maior, como a Fernando de Alonso. Os representantes da Confraría de Alonso de Ribeira agradeceron a aposta que se fai por dar visibilidade e valor ao chopo. Simplemente sinto moi contento, moi orgulloso, pois que hubieran contado con nós, porque ao mesmo tempo que se vai a facer un acto cultural, pois vamos a poder promocionar un produto estrella daqui da lonja de Ribeira, non? Produto estrella que pesca a nosa xente, que pescamos aquí dentro da ría, e, bueno, esa é a idea para que a xente poda degustar uns produtos que son, de verdad, que son da nosa ría, son daqui de Ribeira, non? Unha das 10 primeiras especies da lonxa de Ribeira, depende do ano, pero é unha especie fundamental, sobre todo para pequeniñas embarcacións que en distintas épocas pois se dedican a pescar chopo aquí dentro da ría. Para nós é un produto moi bonito que podamos promocionalo porque é algo moi característico da nosa lonxa. Entón é un placer tamén colaborar con unha asociación local sen ánimo de lucro, que ademais recauda para causas benéficas, sempre colabora con algunha entidade ou benéfica ou deportiva. Aquí estamos para quedarnos todos os anos e intentar que este tipo de accións vayan a máis. 5 locais participan na saltación do chopo, que arrancará a 1 da tarde, e haberá tamén sesión vermú a cargo de Chiña. O cefalópodo degustarase en croquetas, empanada e arroz con chopo na súa tinta. Non só haberá saltación gastronómica do chopo, senón que a partir das 7:30 da tarde actuará o dúo La Granola e ás 9:30 estrearase o musical O Camiño do Amor. Vamos a presentar aquí por primeira vez como estrea o musical, encantados de participar nesta festa e como creador e director do musical decir que é unha ópera rock, por lo tanto soarán grandes temas do rock. A parte musical, pois a base da música vai estar formada por o grupo Claxon, que é un grupo de rock, con 6 artistas, David García, Guillermo Lamelas, Davis Artigas, Sig Salem, Diego Grande, Vicen Canario, e a maiores pois vamos a contar con outros 2 artistas en escena, un saxofonista, Miguel Ponce, e unha voz femenina, que en Claxon pois non hai unha voz femenina, que é Rosa do Mar. Pois como dixo, pois, bueno, tratándose dun grupo de rock van a sonar os grandes clásicos de rock, que van a irnos levando pois un pouco a través da historia que se vai a contar, pois inspirada nesos grandes temas. Participarán tamén artistas locais, con Toñito de Poi como narrador. Está toda a historia vertebrada con grandes clásicos que nos enamoraron a todos. Só vou dar un tema que é Still Loving You. Still Loving You, que non se rebozou na discoteca Totem con Still Loving You. Eu vou contando a historia e realmente é unha historia de amor que ten un final pois un tanto espectacular, porque, claro, parece que para ser feliz hai que estar enamorado como se fóramos adolescentes. E xa non, xa non. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, afirmou que se trata dunha exaltación da gastronomía e da cultura que naceu para quedarse. Este mes de maio, ademais de gastronomía, vamos a facer pois unha boa mezcla con esa cultura, con esa música que nos vai a acompañar, e creo que vimos pasar un tren, unha boa oportunidade de facer pois sinerxías tamén, como digo, coa música, e aproveitamos pois un enlace, unha colaboración con Turismo de Galicia tamén para poder traer aquí pois a Claxon, a ese camiño do amor que vai a percorrer pois 15 localidades de Galicia e que en primeiro lugar pois vai a recalar aquí en Ribeira. O recadado coas racións de chopo irá destinado á Asociación Ela Galicia e ao Club de Remo Náutico de Ribeira.